Estas son imaxes dunha das derradeiras reunións da AMPA do CEIP Xoan de Requeixo, onde se trataba, entre outras cousas, a necesidade dun auxiliar de comedor para que non quedasen fora das 17 alumnos do centro. Donde hai 4 ou 5 anos vañen quedando alrededor de 15 a 20 rapaces fora, algúns en situacións moi eh, incómodas, por dicirlo de alguma maneira, porque quedan rapaces eh, que teña un irmán no comedor e os pais teñen que ir buscar o outro porque non o aceptan no comedor. Eso pasou ano pasado, pasou outros anos, e entón, a solicitude é unha solicitude que se fai con toda, en toda regla, eh, todos os anos din que o van a estudiar, todos os anos di... eh, acaba chegando unha resposta da xunta de Galicia dicindo que, que non é posible, sin máis justificación, e o ano pasado no verán <coughs> fomos a, fomos un grupo de pais en representación da AMPA do colexo dixéronos que estudiaran o tema explicamos moitas cousas que non sabían porque todo hai que decilo o xefe territorial non sabe que un neno, polo feito, o sea, que unha familia polo feito de ter un neno no comedor non significa que lle vayan a coller o outro el non o sabía é dicir que o propio xefe territorial non sabe cales son as leis que rixen nin os decretos que sacan para os comedores escolares dos nosos nenos. O sea que de pena. No verán pasado, a xefatura territorial quedou de mirar outra vez e dar unha resposta, pero foi a propia xunta a que contestou. Déronos a resposta no mes de outú, ou se, no mes de setembro, cando xa empezara o curso, e a resposta non a deu el, deu unha a xunta de Galicia outra vez, desde Santiago, mandando unha notiña de cinco líneas, dicindo que se si non eran alumnos transportados ou de servicios sociais, que non nos iban a coller e que non ampliarían o comedor. Eso xa o sabíamos, eso é o que marca a lei eles podían, o que nos solicitábamos era un auxiliar a maiores, o sea que non deron resposta, non fixeron absolutamente nada. Antes das negacións, a AMPA do centro acordou non cubrir os papéis que a educación enviou para pagar o servizo de comedor. Foi entón cando a xefatura territorial os chamou para chegar a un acordo. Entón, expuxemos de outra posibilidade, e era que aceptara os 17 nenos que quedan este ano de maneira excepcional, eh, sin ampliar o personal de comedor sempre que o personal de comedor este de acordo, que a dirección este de acordo e o solicite e que os pais estemos de acordo, eso pode ser, pode ser facer, está na vontade da administración o facelo ou non normalmente faise para casos de menos nenos, de 2, 3 se hai unha ratio de 250, quedan 3 ou 4 pois admítenos non? no noso caso eran máis, pero dixo que era posible e factible, ata o punto de que antes de nos chegarmos a chantada de volta, xa o director estaba informado e xa dende a xefatura territorial lle solicitaran que mandaron un escrito pedindo que aceptaran eses 17 no comedor, porque o tiña que solicitar el. E dixeronlle que eh, daban prácticamente por feito e que probablemente nin esperarían a resposta de Santiago, porque era algo que había que facer urxentemente. Normal, porque os pais teñen que organizarse, saber se si o seu fillo vai ao comedor, se si non vai, se si teñen que ir a recollelo, en fin, é unha cousa de organización familiar. A resposta non chegou unha vez máis, e foi atrasando no tempo ata hoxe. Día no que o centro recibiu a visita do inspector de educación, que tamén estivera na reunión cos pais do centro. O inspector lle hoxe ao director que a nosa solicitude estaba feita en Santiago. Na xefatura, bueno, que leva a xefatura de transportes e comedores de Santiago. É dicir, que seguiu o mesmo cauce que seguiu as nosas peticións de auxiliar de cociña. É dicir, que non vamos a poder contar seguramente con eh, prazas de comedores para estes 17 rapaces que quedaron fora eso é o, o que hai a asociación de pais os pais implicados están moi cabreados están moi cabreados e non é para menos non solamente se quedaban fora das sete, sino que ademais dixeron que poderían entrar e agora resulta que non é verdade engañaron os representantes da AMPA que estiveron nesa reunión engañaron o director, engañaron a todos os pais que tiveron fé en que iso iba a ir adiante, e teñenos en ascuas sin decirles nin sí nin non. É dicir, ni teñen a sensibilidade de dicir, bueno, pois pues estes pais terán que organizarse, pois pues vamos a, a que non, que este ano non pode ser que ni siquiera dicen eso. Por estes motivos, a AMPA do CEIX, a André Queixo, estudará a tomar medidas en vindeiros días. E os pais tomaremos medidas. A semana que ven convocaremos unha reunión da AMPA, e probablemente na seguinte, porque a semana que ven é moi curta, acaba o mércores, académicamente, entón, probablemente para a seguinte eh, haberá algún tipo de movilización que veremos a ver en que, en que dá. Non? Eso por un lado. Despois, con respecto ao decreto, nos cubrimos os papéis que eles nos pediron encarecidamente que cubriramos, e cubrimolos, e entregámolos. Nos cumplimos a nosa parte, e eles fixeron que lles deu a gana, e enganaronos miserablemente. E deixaron a 17 pais a daza sete familias, os nenos fora do comedor outra vez, e sin saber se os van ter ou non. O sea, é de, de delito, vamos. En vindeira semana saberemos se o centro toma algunha medida ao respecto.